más, ¿qué más? Moral. Heroína. Este personal. No. Que se dote de personal suficiente para todos los colectivos, porque o que se produce que a saturación é unha sobrecarga de traballo que non permite dar unha asistencia de calidade aos usuarios. Entonces, básicamente o que estamos reclamando eso, pero que a mellora tamén vai a redundar nos usuarios, porque serán mellor atendidos e sairán antes de urxencia se ten que sair. Non só é unha reivindicación laboral, aquí non se están reivindicando cartos, está a ser reivindicación de personal, de dotación de personal para todos os colectivos, para prestar unha mellor asistencia de calidade. Están todos os colectivos de servicios mínimos. Digamos, ningún colectivo de médicos, enfermeiras, TCA e celadores pode facer efectivo o dereito á folga, porque é todo personal de servicios mínimos. Esa é unha constatación de que pois, o cadro é deficitario, tiña que haber máis personal, máis dotación de personal para que alguén puder facer efectivo realmente o dereito á folga. Durante a folga aténdese urxente. Digamos que en urxencias é todo urxente, pero hai cousas dentro de urxencias que cada colectivo sabe que pode facer, pois que se poden retrasar, non estás obrigado a facer o cotidiano. E o efectivo deso pois vaise probablemente ver retrasada a asistencia nos servicios. O que se non vai supoñer en ningún caso, os pacientes deben de estar tranquilos porque a súa vida non vai perigar. Pero si vaise ver retrasada a atención en urxencias.